perfecto. Veña, eu conto. Axenda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 97, 98, 99, 100. ¡Chavou! Aquí estás. Xoba, copache. Agora hai que ir a por a Martina. Vamos. Sí, non sei onde está. Mellor corremos, senón non vamos topar nunca. Vamos. Pois nada, aquí non a topamos. E ti non viches por onde se escondeu? A verdade é que non. Fume cara alí e ela creo que foi cara alí. Miramos. Vamos. Buenos días. ¿Ha visto usted a nuestra amiga? Se llamaba Martina. Non sei, güey. Eu subí unha rapaciña cunha sudadera branca que pasou por aquí fai un rato. Caeulle un ticket que empezaba por a letra, que iba a un sitio que empezaba por a letra A. Muchas gracias por la información. Ha sido muy útil. De nada, güey. Adiós. Chao. Adiós. Agora temos que pensar un lugar pola letra A. A ver, Sí, que a ver. podemos? Antártida, África, Asia. África. Vamos África. por África. Seguro que está por allí. Vayamos Vamos. cara allí. Qué bonita sabana africana, ¿verdad? Sí, despois de tanto andar, madre mía, casi me deshidrato. Novos visitantes. Ostras, un neno que fala. ¿Cómo es esto posible? Así es, son Pico, o guía turístico de África, o lugar donde eu nací. Sempre quise enseñar a xente cousas tan bonitas como este lugar. Así que, en que os podo axudar? Pois, por favor, axúdanos, danos unha dirección. Onde se foi a nosa amiga Martina? Que levaba? Levaba unha sudadera branca e tiña o pelo marrón. Sabes onde se pudo ir? Xoane, creo que se foi para lá arriba. Moitas Moitísimas grazas. grazas. A ti e ao teu compañeiro. Chao. Adeus. Adeus. Desde aquí no me pueden ver. E ahora onde imos? Unha bifurcación. A ver, París e Londres. E cara onde A imos? que destino? Vamos a Londres. Vale, pois a Londres. Hello. Hello, how are you? Fine, thanks. Did you see our friend Martina? Yes, how is a wedding? She's wearing a black shoes and a white hoodie. Can No. you see her? No, sorry. No. Thank you. Thank you. Bye bye. Bye. E onde haberá ido agora? Non sei. Como era unha bifurcación, iría a París. Vamos. Vamos. Que parvos, non saben que os estou espiando. Pois nada, se non houve consorte con Londres, a París. A París, esta París será boa. Bonjour. Como se va? Ai, que vamos facer? Xa non sei falar máis francés. Pois eu tampouco. Non vos preocupedes, eu sei falar galego. Que ben! Pois genial. E logo viches a unha amiga nosa, chamase Martina. Levaba os pantalóns negros, unhas zapatillas negras e unha sudadera branca. Víchela? Sí, Martina, sí, que moi amiga miña. De feito, estivemos conversando hai un anaco. Ah, pois logo genial. E E sabes onde cara foi? onde foi? Foi cara ao Irixo, por alá. Moitas grazas. Iches aí? Ai, esta Martina nos está gastando unha broma. Que injusto. Imos por ela. Sí. Vamos a emprendela. Vamos a hacer que nuevamente. ¡Sorpresa! Anda, que susto me destes.
Xa te atopamos por fin. Xa era hora, Sí, grazas a Deus. Fixéchenos dar a volta ao mundo. En serio? Por onde fostes? África, Francia, Londres, México. madre mía, todos os lugares. Así que fixestes moitos amigos, Sí. Vale. Encontrastesme, pero que quede en conta, ganei eu. Sí. Pois nada, agora toca-me contar a min. Escondévos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Moitas grazas por ver o noso corto! Que parvos, non saben que os estou vixiando. Pero eso ya lo dijiste. Una bifurcación. Londres, ¿qué pon ahí? París. Perdona, vostede veu unha rapaza. Era a nosa amiga Martina. Non sei, güey. Solo vi pasar unha rapaciña cunha cara. Qué bonita sabana africana, ¿verdad? Sí, despois de tanto andar, madre mía, casi me deshidrato.